día, hoxe no Carmañal imos falar do autismo. O que? O autismo é unha condición dentro da diversidade. Non entendi nada. Vale, pois para que entendas a diversidade é que todos somos distintos. Cada un ten as súas características, altos, baixos, louros, morenos. Entonces, una persona autista é diferente. Todos somos diferentes. O TEA é unha característica máis que forma a parte do individuo. É algo natural. Podes ser autista da mesma maneira que alguén é gracioso, paciente. Una persona autista é minusválida. ¡Ala! Non se di minusválida. A forma correcta é diversidade funcional. E iso que? Pois que todas as persoas somos diferentes. Algúns dáselle mellor unhas coutras e a outros outras. Digamos que son persoas que en algún momento da súa vida van a necesitar axuda. Ah, xa, é certo, todos somos diferentes. Por iso é importante falar de integración de todos os nenos e nenas, tamén os autistas. Non digas integración, di mellor inclusión. E que diferencia hai? Pois que na integración a persoa autista é a que ten que facer todo o esforzo para encaixar na aula ou na sociedade. En cambio, coa inclusión, cada persoa ten os apoios que precisa, como por exemplo as imaxes que nos pon a profe nas actividades, aínda que o mellor sería falar de convivencia. Todos vivamos respectando a diferencia dos demais.